Hola, que tal? Boa noite a todos. Estamos unha xornada máis, o 26 de decembro, presencialmente no Centro Sociocultural do Araño, a Capela do Araño en Rianxo, no Titiriberia. E nesta ocasión, dende Araño, emitindo a conferencia de Nando Llera da Comedia del Arte, Artesanía Teatral. Dentro dun intre es comeza. Facede a conexión e atentos que empeza a conferencia. Grazas por estar aí. Hola a todos e todas, eu son Nando Llera, estou encantado de formar parte deste festival, o Titiriberia, que este ano pois mudouse ao Concello de Rianxo, que temos que dar tamén as grazas, igual que temos que darlle as grazas á Diputación da Coruña, por suposto, como non, á organización a Asociación Morreu o Demo, que fixeron un esforzo incríbel por continuar co teatro e continuar cos títeres e continuar coa cultura, ademais sendo absolutamente exemplares neste empuxe que temos, no, de mostrar que a cultura é segura, e, bueno, e seguir cara adiante. Bueno, a charla que vou facer hoxe vai tratar da comedia del arte que como artesanía teatral, como unha ciencia que foi evoluindo dende hai casi 500 séculos, 500 séculos non, 500 anos, por Deus. <laughs> Imos moi lonxe demais, non? Máis de 500 anos, e que foi fraguando de algún xeito a profesión do teatro. Entón, para comezar, como sei que haberá moita xente que non sabe moito de que vai o tema da comedia del arte, pois vou facer unha pequena introducción de en que consiste o xénero ou o estilo teatral da comedia del arte. Entón, fíxenme acompañar por aquí por algúns personaxiños que son a alma máis profunda do estilo e algún obxecto do que falaremos despois. Bueno, o primeiro de todo é aclarar que significa o termo comedia del arte, no? Porque a xente suele pensar que comedia é solamente o teatro cómico e del arte, pois soa un pouco como as bellas artes ou como a pintura, non? <laughs> Ou a escultura e tal. Pero en realidade o termo fai referencia á comedia, fai referencia ao teatro. Na época do Renacemento e o Barroco e tal, o termo acuñouse no Barroco, a comedia facía referencia simplemente ao teatro sexa dramático, tráxico ou o que sexa. E del arte significa que era a comedia dos artesáns, da xente dos gremios profesionais, no? Os artesáns. Entón, comedia del arte viña a significar teatro profesional, vale? Entón, os teatreiros profesionais, que comezaron a considerarse así dende o ano 1545, nun fermoso 25 de febreiro na cidade de Padova, na que se escribiu por primeira vez un convenio profesional de teatro. Xa existían contratos de compañías dende Grecia ata o teatro isabelino, xa existen todo ese tipo de documentación, pero nunca se escribiu ata o 1545 nun libro de gremios unha compañía teatral. Entón era un convenio que é moi interesante de ler, porque é moi curioso, no que fan referencia a todas as cuestións que teñen que abranguer a aqueles que se consideren unha compañía de teatro profesional. Por exemplo, entre outras cousas, pois ter un burro. Tiñan que ter un burro para que o resto de artesáns do gremio pois consideraran que era unha compañía profesional. E veñen normas moi interesantes e moi divertidas, como que, por exemplo, os comediantes non podían xogar as cartas entre eles as noites antes das funcións, porque normalmente acababan a tortas, <laughs> entón podería haber algún lesionado, e sempre pois era mellor que non se arriscaran xogando as cartas, no? Deportes de risco como ese. Ou cousas tan interesantes e tan social comunistas como que cando algún membro da compañía estaba enfermo ou caía ou tiña algunha lesión, o resto dos compañeiros pagaban a súa parte do salario desa noite, no? Entón facían a función, como eran grandes improvisadores, pois podían arranxar a peza con facilidade. E os cartos que correspondían a esa persoa que estaba enferma, pois xa llos apartaban e llos daban. Entón, bueno, pois é unha cousa que está considerada como un dos grandes avances para o que é as dinámicas das compañías de teatro profesionales dende aquela época ata o de agora. Ben, a comedia del arte, por que é teatro profesional a diferencia do teatro que había antes da comedia del arte? Pois porque esta xente crean un sistema, todo un sistema, tanto para a industria como para a formación. Entón, que é o que caracteriza unha profesión? Pois que os profesionais, pois que son xente que ten unha formación intensa, unha formación sistematizada. Esta xente, bueno, despois falarei un pouco de como son as orixes, pero chega un momento en que se xuntan xentes de diferentes procedencias e teñen a obriga de ensinar aos outros membros da compañía o que eles xa saben. Por exemplo, un músico pois ten a obriga de todos os días facer certo tempo de entrenamento de música co resto dos actores, actrices da compañía, que eres acróbata, malabarista, ou sabes, por exemplo, naquela época unha cosa que era moi a poñer en valor era o coñecemento da literatura, no? Saber leer, saber escribir. Entón, tiñan todo ese sistema de interconexións entre eles que facían que polas tardes ou polas mañás fixeran unhas xornadas de entrenamiento que facían que a compañía pois cada vez fose máis rica nos seus espectáculos. Entón, se pensamos ben, tiñan música, tiñan literatura dramática, tiñan acrobacia, tiñan canto, e ao final, pois, acabamos por encontrar máis ou menos as mismas asignaturas ou materias que se siguen traballando hoxe en día nas escolas superiores de arte dramática e nas escolas privadas de teatro, aquí e arredor de todo o mundo. Entón, son os primeiros que comezan a enfocar un pouco o que é a pedagoxía, as dinámicas pedagóxicas do teatro. Entón, claro, a diferencia que hai entre estas primeiras compañías pioneiras que afondan en todo esto coas outras que son máis, digamos, pois afeccionadas ou amateur e tal, pois é moitísima, non? De repente esta xente teñen todo un sistema creado para conseguir ter máis público e que o público quera volver ao día seguinte, non? A ver as súas funcións e tal. Ben, entón, basicamente, esto podería servir un pouco de introducción de por qué a comedia del arte é tan importante, non? No que é o eixe da historia do teatro, que está sempre, no? Está como se fose un río destes profundos, no? Que van por debaixo da terra, por debaixo de todas as demais manifestaciones teatrais, pois dende aquela época hasta prácticamente os nosos tempos, non? <clears throat> Ben, a comedia del arte, en que consiste a comedia del arte? Porque hai moita xente que ao mellor, pois, gracias aí por cambiar a diapositiva, compañeiro Pablo Carrera, está sempre aí axudando dende hai moitos anos, moitas grazas, Pablo, de verdade. <laughs> Ben, pois, que é a comedia del arte? Vamos a definir pouco máis ou menos o que é o estilo teatral, en que consiste, porque cando buscamos por aí que é a comedia del arte, normalmente nos falan do término, nos falan da historia. De feito, a comedia del arte aparece na maioría dos libros de texto de literatura dramática, pero despois resulta que nas prácticas teatrales, nas asignaturas máis prácticas, pois non está prácticamente traballada. Pero como un concepto teórico, digamos, falando do teatro do Renacemento, do Barroco, pois sempre aparece, no? Pero, claro, cal é a práctica? Como era esa práctica? Que significaba ou como facían? Pois vamos a intentar en poucos minutos <laughs> pois facer unha breve explicación de en que consiste un espectáculo de comedia del arte. Ben, temos que comezar pois enumerando un pouco as cousas que participan e que normalmente están en todos os espectáculos de comedia del arte, porque claro, hoxe en día comedias del arte hai moitas, entón atopas grupos, compañías que fan unha comedia del arte con moitísimo movimento e prácticamente nada de texto, outros que se dedican a facer prácticamente musicais e non hai casi texto, outros que prácticamente non se moven e solo falan, <laughs> vale? Entón, hai unha serie de puntos nos que normalmente sí que están en todas, como é, por exemplo, o máis característico de todo, que é o emprego de máscaras, vale? As máscaras que temos por aquí, que, bueno, pois podemos coller, por exemplo, esta, que sería a de Arlequino, son máscaras que están feitas de coiro, e que cada unha pois teñen as súas características particulares que definen a personaxe, verdade? Aquí teríamos, por exemplo, Pulcinella, este sería un dottore, Arlequino, il signore Pantalone dei Bisognosi, e o capitano Matamoros, este que ten así este naso espectacular. Bueno, pois temos por unha parte eso, o emprego de máscaras, non? Por outra parte, as técnicas de improvisación, que agora vou falar un pouco máis en concreto diso, é a multidisciplinariedade ou interdisciplinariedade, que consiste en que son espectáculos nos que pode entrar a música en directo, a danza, a acrobacia e incluso as artes circenses. Son espectáculos nos que se combinan moitísimos elementos, entre os que cabe tamén destacar, por suposto, a loita escénica, non? As pelexas, grandes pelexas de taberna. <laughs> Ben, entón, isto é moi peculiar, a todo o que é o que significa a improvisación, verdade? Porque estamos acostumbrados a pensar na improvisación como un sistema de repentización, verdade? Que é a repentización e que é a improvisación? É importante diferenciar. A repentización é cando eu fago falando escritura automática. Agora mesmo eu estou repentizando. En realidade non sei exactamente que palabras vou dicir para contarvos o que vos teño que contar. Sei o que quero contar e vou inventando sobre a marcha, verdade? Iso sería unha repentización. Ou, por exemplo, poñemos a mente en blanco e pensamos, vou contar un conto, o conto dunha nena que ía polo bosque e vai vou inventando sobre a marcha. Pero a improvisación non, a improvisación ten que ver máis cunha mochila que temos chea de recursos, vale? Entón, un bo improvisador en teatro é o mesmo que, por exemplo, un bo improvisador en música. Os músicos de jazz non van sacando nota a nota, eles coñecen a estructura, verdade, da peza, e van facendo frases que eles coñecen que combinan con esa estructura. Entón, a cuestión non é inventar nota a nota, senón como combinas todos eses recursos que ti tes para conseguir contar a mesma historia de mil xeitos diferentes todos os días. Iso é unha improvisación. Entón, que facemos en teatro? Pois buscar moitos recursos, aprender moitísimos textos, coñecer moitísima literatura, saber, pois, os comediantes del arte, a meirande parte deles tocan instrumentos, coñecen cancións, entón tes un amplo abanico de posibilidades, pois todo tipo de elementos de loita, de acrobacia, pois canto máis coñecemento teñas dese tipo de habilidades para a escena, pois máis fácil vai ser que saques unha improvisación ben feita, non? Entón, como funciona a improvisación en comedia del arte? O primeiro bloque do que temos que falar é do canovacho. O canovacho era un esquema argumental no que se describían nada máis que as entradas e as saídas das personaxes e o que ocurría dentro da escena. Por exemplo, noite, Arlequino e Colombina atópanse no bosque. Arlequino lle dá unha mala nova a Colombina e lle di que o seu amo ten que fuxir da cidade porque está a buscalo o capitano Matamoros, por exemplo, non? Entón os actores, Arlequino e Colombina, saben que teñen que decir, saben cando teñen que entrar e cando teñen que rematar, vale? Entón, dentro desa pequena estructura, vamos dividindo dese xeito toda a peza e aí temos o canovacho. Entón, os actores xa saben onde teñen que entrar e sair e que ten que pasar na escena, vale? Nese momento. Entón, con isto xa poderíamos, en o mellor 15, 20 minutos, non? Nos poñemos aquí a falar e eu digo, ah, ti vas ser Colombina, ti Arlequino, ti o capitano. E xa temos a forma de comezar a improvisar, verdade? Poderíamos chegar hasta o final da peza. Ben, o canovacho. O seguinte que ten o capo cómico, que normalmente é un cómico que é o director, é un dos actores que ademais dirixe a peza, a seguinte ferramenta serían os módulos. Non sei, no, aínda, deixa, que eso é a orixe. <laughs> Os módulos. Os módulos son pezas, son pequeños fragmentos que o capo cómico e os cómicos coñecían previamente e que sabían que se podían repetir en moitas obras. Por exemplo, sabes que en comedia del arte sempre hai un rapto, por exemplo, ¿no? Van a raptar a alguén, acaban raptando sempre a alguén. Sabes que pode rematar en boda, probablemente hai algunha boda. Ou, por exemplo, a gran pelexa da taberna, ou a loita dos capitáns, algo así, ¿no? Entón, eles todos os días collían eses módulos e facían o seu ensaio, o seu entrenamento nesas pezas concretas, pequenos momentos. Entón, cando o capo cómico leía o canovacho, dicía, vale, pum, aquí imos meter o rapto, aquí metemos a pelexa e ao final rematamos en boda. E eles xa, esa escena xa a tiñan ensayada. Entón, despois, mira, neste canovacho casan Isabela e Flavio, pero neste van casar Rosaura e Pantalone. Movo as pezas, cambio, <laughs> facemos exactamente a mesma escena, vale? Entón, era un pouco a arte de combinar módulos dentro dos canovachos, verdade? Así xa, se agora xa vos tedes un módulo, uns cantos módulos ensayados, podemos coller ese canovacho que tiñamos e xa temos máis cousas nas que podemos improvisar, pero tirando da mochila, verdade? O seguinte despois dos módulos, hai outras pequenas pezas que se chaman os lazzi. Os lazzi son como pequeños sketches cómicos ou accións que poden ser tamén acrobáticas ou algún golpe para participar tamén co público, que utilizaban os cómicos, podían ser por parellas, podían ser de todo o elenco ou podían ser individuais, como por exemplo o famoso lazzi da mosca de Arlequino, non? Que colle unha mosca tal, e quita as as, e come, non sei que, e entón a mosca comeza a bailar na súa barriga, <laughs> e ao final escupe, se fan amigos para toda a vida, non? <laughs> A mosca e o arlequino. Bueno, eso é un lazzi. Son momentos nos que os actores podían salir desta estructura do canovacho ou dos módulos para facer o seu pequeno número. Entón, todo o elenco coñecía o que lle chamamos a batute. A batute é como a frase última que dá pé a poder <laughs> rescatar outra vez a trama. Entón, eles estaban no seu xogo, había un momento en que Arlequino quedaba só en escena e facía o seu número da mosca, que non ten nada que ver <laughs> co resto do canovacho e da peza, pero que fai que a peza pois sexa moitísimo máis rica, non? Entón, entraban, saían e iban facendo dinámicas e o director, o capo cómico, sabía que lazzis podían encaixar mellor, porque coñecía moi ben o traballo do seu elenco, entón dicía, vale, pois aquí entre este módulo e este metemos o lazzi da mosca, aquí imos meter este xogo do desencontro dos enamorados que se perden no bosque, non se atopan, ata que al final, bla, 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 bla. Entón, al final, tes o canovacho estructurado con primeiro, un modelo grande, como o gran caixón que contén módulos e contén pequenos lazzis, vale? Ata aí xa temos a todos os actores super ocupados, <laughs> verdade? E facendo improvisacións que fan que a peza sexa moi dinámica. A estructura, quero dicir, a trama en realidade son catro ou cinco cousas, é moi sinxela, é unha soa trama e poderíamola contar en 5 minutos, pero despois os canovachos duran unha hora, no? Antonio Faba, que é un dos grandes mestres, sempre di eso, no? Que o canovacho é como o esqueleto e nós temos que poner o resto do polo, <laughs> vale? A carne que vai estar sabrosa e o público vai disfrutar. Entón, hai unha cousa aínda máis para a improvisación, que son as tiradas, por exemplo. As tiradas eran pezas, fragmentos de outras obras de teatro ou poemas que os actores coñecían e que, pois, por exemplo, eu vou facer de enamorado hoxe en día e seguro que teño que saber os textos de Romeo e Julieta, teño que coñecer os poemas de amor de Pablo Neruda, e teño que coñecer un repertorio de poemas moi importante para que no momento que eu considere que é adecuado, pois digo o meu poema e a xente que está no público o recoñece, entón que facemos? Pois ennoblecemos de algún xeito tamén toda esa estructura de improvisacións misturadas con textos coñecidos. Hoxe en día, por exemplo, pois é É moi divertido traballar con fragmentos de películas, no? Que todo o mundo coñece, frases de películas, momentos, escenas, no? A min, eu amo, adoro aos Monty Python, sempre en todos os canovachos que fixen algún guiño hai de Monty Python, no? Ou de Billy Wilder ou así. Entón, pois, a xente ademais recoñece e dice, ah, mira, <laughs> é moi divertido cando van pasando os anos e vas montando diferentes pezas e a xente que sempre ven, non? Eu como son un profesor da Escola de Arte Dramática de Galicia, pois teño moitas veces moito público que sempre é o mesmo, como os compañeiros, os profesores e tal, e xente que xa, pois, sempre que sabe que hai un canovacho, pois veñen a xogada, no, de como este ano imos reorganizar os módulos, os lazis e tal, <laughs> e que cousas novas vamos a utilizar e, sobre todo, como vamos a volver a reciclar todo iso que xa <laughs> se vén facendo, non? Falaba con Carlo Boso, que é outro dos grandes maestros que está en París, bueno, que el ten escrito 350 canovachos xa a estas alturas, non? E seguro que son máis, pero bueno, el di así 350 ao mellor por dicir algún número. <laughs> E bueno, pois, é moi divertido ver un e outro e outro e outro con diferentes elencos en diferentes idiomas e como combinan esas pezas e fan obras completamente distintas, con calquer tipo de argumento, sempre renovado e innovador, non? Entón é moi divertido. Despois, unha característica máis, e xa continuamos, porque eu sei que me enrollo moitísimo, e non sei, a ver, bueno, ben. Entón, a seguinte característica, e xa continuamos, é que os actores normalmente están, os actores e as actrices, no espazo escénico todo o tempo. Entón, normalmente hai un telón de fondo e despois dous bancos que sitúanse nos costados e os actores e as actrices están sentados ou máis ou menos pola zona de apoio que lle chamamos, tocando instrumentos coa máscara aquí subida. Entón, son eles facendo de eles mismos, non están fora da personaxe. Entón, agora, á hora de entrar en escena, o que fan é que dan sempre as costas ao público, baixan a máscara, compoñen o personaxe e xa entran, e xa son, rompen a convención e xa son o personaxe, non? Entón, isto é moi interesante, o tema das zonas de apoio, porque cando saen, en realidade seguen dentro, porque están facendo todo o apoio musical, por exemplo, os efectos de son, do que está acontecendo no centro da escena. Isto é outra característica bueno, pois, que é fundamental, é bastante típica na comedia del arte. E estes son elementos que soen repetirse e que poden definir un pouco os estándares da comedia del arte, pero teño que insistir en que hoxe en día, <laughs> ano 2020, hai moitísimos xeitos de facer comedia del arte, e eu non son quen, e penso que ninguén, de dicir isto é comedia del arte, isto non é comedia del arte, ah, pois este fixo isto, entón, como este non sei que, ao final, a realidade é que a comedia del arte é unha ferramenta, nos tempos que corren, pois témola que empregar como tal, algo que nos axude a contar historias, que ao fin e ao cabo é para o que estamos, non? Enriba dun escenario. Ben, pois non sei, se queredes facer algunha pregunta polo medio, eu volo agradezo, porque así bebo agua e non morro polo camiño. <laughs> Veña, Larraix, dime. Veña, unha, que pasa coas figuras femeninas en todo isto? Ben, as figuras femeninas, o universo da muller na comedia del arte dá para un ciclo de conferencias. <laughs> Porque o primeiro de todo é que hai que salientar a personaxe de Isabel Andreini. Isabel Andreini foi unha poetisa, dramaturga e muller de letras e de literatura que foi, en realidade, a que conseguiu consolidar todo este xénero. Foi a nai da compañía I Gelosi, que foi a compañía de comedia de arte máis importante da historia do teatro. Foi unha compañía da que hai noticia de que estivo en Polonia, en Moscú, en Londres, por toda Europa, en Alemaña, etcétera, etcétera. Entón, é increíble como <laughs> unha persona de tal relevancia pois este prácticamente desaparecida, ¿no? Como tantas outras mulleres na historia da arte, da ciencia e de toda a historia. Entón, eu penso que reivindicamos a veces figuras moito máis frívolas Sen desmerecer a ninguén, non? Pero, por exemplo, Marilyn Monroe, onte vin que descubriron outro carrete máis de fotos de Marilyn Monroe, non? Moi ben, xa temos, non sei, <laughs> cantos feixes de fotos de Marilyn Monroe, unha tipa que era unha actriz boísima, sen desmerecer a ninguén. Pero é que Isabel Andreini era unha intelectual, era unha poetisa, era unha dramaturga, escribiu 800 pezas teatrais esa muller, chegaron a acuñar moedas coa súa cara. A historia de Gelosi é moi importante, moi interesante. Témolo despois, non sei se na seguinte ou en cal, en outra diapositiva, no? Que falar, tiña que falar desto de Isabel Andreini, pero xa que me preguntas, eu salto todo e rompemos os protocolos. <laughs> Estamos de protocolos un pouco <laughs> ata o gorro, no? Entón, por unha parte, Isabel Andreini, que ademais dicían que era unha actriz tan increíble que era capaz de mudar a cor do seu rostro, non? Era capaz de, cando tiña vergoña, pois collía este ton así como rosa, no? máis tal, ou colorado, no? Cando se enfadaba, non? Púñase aí vermella, no? A cara e tal, e iso é, paréceme que algo pois maravilloso, tivo que ser algo espectacular de ver, no? Un dos grandes números da historia do teatro é a pazzia de Isabela, que se chama, no? Que es la locura de Isabela, ese momento no que perde a cabeza de amor, no? Que tantas veces vimos na historia do cine, no? Por exemplo, en Juana la Loca, no? En <laughs> esos momentos nos que vai pasando dunha emoción a outra, case sen freno, no? É maravilloso, un traballo de actriz increíble. Eso por unha parte. Temos esa figura de Isabel Andreini, pero é que ademais na comedia dell'arte temos tamén, por exemplo, a personaxe de Colombina, Franceschina, a serveta. É a única capaz de resolver os conflictos. Certo é que tamén participa <laughs> na xeración dos mesmos, no? Pero é a que move todos os fíos, a que fai completamente do cerebro das pezas e das tramas. Entón, é unha figura que é esencial tamén, no? Na comedia del arte. Despois, o personaxe da enamorada de Isabela, Isabela, que chámase así normalmente, non? Tamén tes pois Flaminia e outros nomes, pero normalmente facendo homenaxe a Isabela Andreini. É outro personaxe que é fundamental, en torno ao que xira a trama, e que ademais, e isto é un pouco saindo deste tema, non? Pero temos que pensar no que pasaba co teatro clásico, e por que se falaba tanto, hai tantísimas pezas nas que se fala deses casamentos á forza, non? De cando o pai collía e prácticamente vendía a súa filla a outros homes e tal, para simplemente gañar a dote ou quitala do medio e tal. Iso que ás veces se trata como algo banal, son as historias de tremendas violacións perpetuas de mulleres que hubo durante aquela época e que sigue habendo hoxe mesmo aquí, non fai falla nin sequera marchar moi lonxe, vale? Entón, é algo que se trata con moita frivolidade e que grazas a dramaturgos e dramaturgas como Isabel Andreini ou Molière, por exemplo, pois estaba continuamente denunciado, malia que ninguén facía ningún caso e simplemente chegaban ao teatro, facían a burla deso, rían, con unha banalidade absolutamente terrible, non? Bueno, din que a comedia sempre chega un pouco máis ao fondo que a traxedia, non? Ao fondo da dor humana. Cando temos o drama, non? Por aquí, despois temos a traxedia, e cando xa non quedan nada, o único que nos queda é a risa. É a única ferramenta para fuxir un pouco da realidade e tamén para denunciar as cousas, non? Entón, bueno, o papel da muller na comedia del arte, bueno, poderíamos falar moitísimo <laughs> de todo isto. E da vinculación dos títeres ao atocho e esas rutinas que son tan similares ás da comedia del arte tamén. Bueno, eu teño que dicir e confesar que eu non son un especialista en títeres. Para min é un universo absolutamente maravilloso e que, bueno, pois que ten unha vinculación moi interesante coa comedia del arte, porque hai un momento na historia no que dende a comedia del arte pois aparecen esas mesmas personaxes, pois pasan ao mundo, ao universo dos títeres. Eu teño lido por aí que era unha cuestión de censuras, era unha cuestión de que bueno, aos comediantes del arte non lles deixaban falar. Hubo un momento en que non podían falar, porque como non podían controlar os textos porque non estaban escritos, pois non lles deixaban falar. Entón foi como xeraron este xesto tan amplo e tan grande e tal. Entón chegou un momento en que non só non lles deixaban falar, senón que non querían que se lles vera. Entón <laughs> puñanse detrás dunha tea e facían teatro de sombras, non? E falaban, claro. <laughs> Entón contaban, e pouco a pouco, ao final dixeron, vale, pero non poden participar persoas. <laughs> Ao final fixeron monicreques e tal. Bueno, é unha historia de censuras, é unha tolemia total, pero que é moi interesante para o noso traballo como actores pensar que dende o traballo físico da construcción das personaxes construíron formas e modelos de facer eses movementos en madeira e tea, no? E como despois, agora na nosa época contemporánea, rescatamos eses valores, esas texturas, esas forzas contrapostas, no? Da tela, dos tiróns e tal, para compoñer as personaxes. Entón, é unha viaxe moi interesante que vai de un que foi antes a galiña ou o ovo, no? Entón, é moi bonito, por exemplo, traballar con un personaxe como Arlequino, que é un personaxe que está feito de madeira, que é terra, que está abaixo, que é forte e duro, e cando o collen, pois como convírtese en tea, prácticamente voa, e despois ao caer á terra, outra vez convírtese en madeira, no? É unha cousa que é moi interesante para entrenar e para traballar. Bueno, Pulcinella, no? É esa personaxe que vive aparte da comedia del arte, está emancipada tamén do, <laughs> está, vive vai ao seu rollo, no? <laughs> Pulcinella prácticamente é unha figura que nace nas tradicións napolitanas do arte de teatro de rúa, dos contahistorias, dos contacontos e tal, e que a comedia del arte o rescata e o mete dentro do mundo dos comediantes, pero en realidade tampouco é unha figura que nazca na comedia del arte. Ao final é a figura que queda como máis vinculada para sempre cos títeres, no? Tanto en Italia como por toda Europa xa temos por aquí, no? Esta maravilla de cartaces nos que se explica toda a historia, o percorrido, no? Temos, por exemplo, Don Cristóbal, no? Que tanto xogou Federico García Lorca, no? Este grande, no? Co Don Cristóbal, o Punch en Inglaterra, bueno, tantísimos exemplos de personaxes que funcionan como Pulcinella, por suposto, como non, o Barriga Verde, non? En Galicia, bueno, que o que xogan é a cachiporra, é o golpe, é a matar os males da humanidade, no? Caracterizados no diaño ou ás veces en dragóns ou en serpes, e como nos liberan a todos nós, non? <laughs> De esas presencias malignas, coa arte do manexo da cachiporra, non? Deste elemento, que bueno, ven deste aparello que teño eu aquí. Isto é un batocho, este en concreto pois é un batocho feito a man polo maestro Antonio Fava, e bueno, pois é un elemento que bueno, é o primeiro instrumento que serviu como efectos especiales na historia do teatro. Isto ven de Grecia, vale? Isto ven xa de moi antigo. Bueno, pois ten un par de follas de madeira xuntas, que se facemos así, non sei se o recolle a cámara, vedes que ten como unha especie de hendidura aí que fai como de caixa acústica, caixa de resonancia, que é o que fai pois é axudar a que resoe como unha torta, non? Como unha labazada. Non? Esto ten forma como dunha espada romana, verdade? As espadas que ven así tal, non tiñan aínda todavía a cruceta esta. E bueno, é un instrumento que a día de hoxe, ou na comedia del arte, se pode empregar para calqueira cosa, non solamente para zurrar ao resto, que eso sobre todo é fundamental, ou para facer o son característico das tortas dende fora, na zona de apoio, senón para facer de calqueira obxecto. Como dixeches esta mañán? Polisemia... <laughs> Como? Polisémico adaptable. Polisémico adaptable, aí temos a un dramaturgo <laughs> que sabe falar moi ben. Entón, isto de repente pois pode ser o espello, no, da a ver como estou, ou, por exemplo, para sacar tamén, no, a facer a depilación ou o teléfono, vale? É un obxecto que hoxe en día pois dá moitísimo, moitísimo xogo. Que, bueno, se o pensamos ben, o batocho. É un palo para facer o son das tortas, non? Entón, palo en inglés é o stick e a torta é o slap. Entón, se vemos un pouco a etimoloxía do slapstick, que es este tipo de teatro de caídas, de golpes, de tartas, de Buster Keaton e tal, pois ven, a palabra vén do palo de dar tortas, que é o batocho, ni máis ni menos, non? O slapstick, vale? Entón é un obxecto máis que tamén vén da comedia del arte e que é moi interesante, non? Porque está máis metido no noso cotián do que pensamos, ao final, non? É o mesmo que se utiliza nos títeres, a cachaporra, é a mesma dinámica, pero é máis pequenochiño. Claro, é o mesmo, é exactamente o mesmo. En comedia del arte o que pasa é que eu mañán, cando fagamos a peza de ratas, pois ao mellor podería pegarlle aí, baterlle aí a Pablo que fai de Pantalone de Bisognosi, pero non, porque somos amigos nesa peza. <laughs> Pero bueno, algunhas labazadas van caer, seguro. <laughs> Ben, entón, bueno, non sei se respondín ou non, ou inventei algo así para facer aí. <laughs> Vale. Ben, continuamos entón, Pablo, que máis temos por aí? Ah, a orixe. Isto é interesante tamén, porque aí di carnaval, xoglares, estudantes e cortesanas. Entón vou tratar de ser breve para chegar exactamente ao que eu penso que é máis interesante nesto, non? Efectivamente, a tradición do carnaval, as máscaras, Venecia, na época do século XVI, en Venecia eran 6 meses preparando o carnaval e 6 meses de carnaval. <laughs> Entón, estaban aí 6 meses de carnaval, 6 meses de resacas. Pouco máis ou menos como pasa tamén en Galicia, no? É unha semana ou mellor un mes de carnaval, pero están todo o resto do ano pensando no carnaval, no? En Galicia, en Canarias, en todas partes, en Río de Xaneiro tamén, seguro. Entón, pero naquela época vivían por e para o carnaval. Entón era unha festa na que, como todos ben sabemos e é ben coñecido, que os pobres sempre trataban de disfrazarse de ricos e os ricos trataban de disfrazarse de pobres, non? E así misturarse e poder dicir aquilo que non poden dicir nos 6 meses no? de aparentar, porque ao final a verdadeira verdade e realidade de cada un sae cando estás disfrazado e podes ser ti mesmo, verdade? Ben, entón, nese contexto aparece, seguramente era un noble, porque era alguén que iba disfrazado de inmigrante africano, que era ao que chamaban o Zani. Zani. Un Zani es como o diminutivo de Giovanni, los Juanitos, ¿no? Juanito, ven para acá, Juanito. Juanito era para todo, ¿no? O Zani, Zani, vieni qua, en Italia. Entón, estos Zani, este noble, sospeitosamente un noble, <laughs> disfrazouse de Juanito, para poder dicir o que pensaban os inmigrantes dos ricos nobles da Venecia da época. Entón, dicía moitísimas verdades, contaba os segredos das habitacións dos palacios de Venecia, entón, pois, pronto fíxose superfamoso. De xeito que no seguinte carnaval xa había moitísima xente disfrazada de Zani, como unha figura xa característica, non? Ao seguinte ano, ao terceiro ano, xa rebasou as estructuras do carnaval e quedou todo o ano <laughs> facendo os seus contacontos, non? Por chamalo de alguna forma, nas prazas e nos mercados. Entón, ese personaxe sería, digamos, o xerme primeiro, a peza máis minúscula dentro deste universo da comedia del arte, que aparece rapidamente, esténdese por toda Italia. Entón, que pasa? Que claro, nos mercados hai moitísima xente, non? E claro, un solo tipo alí, a nivel a pé de calle e tal, pois nin o escoitan moito, nin o ven moito, entón falan cos mercaderes que teñen unha mesa na que contan os cartos ao final da xornada do mercado, e donde, bueno, pois se un tivo pérdidas, pois o outro déixalle o diñeiro para o día seguinte e tal, que é o que lle chaman o banco, non? É unha das posibles etimoloxías desta idea dos bancos, non? Un sitio onde estaban aí arranxando as contas e tal. En Galicia quedou como o Banco dos Contos, e iso, por exemplo, en Vigo hai un aí, ao pé da fortaleza esta de San Sebastián, chámase. Bueno, pois este banco que durante o día estaba valeiro, mentras estaban facendo o traballo nos postos da plaza, pois O Zani foi falar cos mercaderes e pedillos: "Mira, podo subir o banco para facer os meus números?" E a partir de aí, como saltaba enriba do banco, surdiu a palabra esta famosa, no, o saltimbanco, porque era xente que os saltimbanquis eran aqueles que saltaban enriba dos bancos das plazas, non? <laughs> Outra cousa que tamén temos moi metida no cotián e que tamén vén da comedia del arte, non? O saltimbanqui, o saltimbanco. Que pasa? Que unha vez que estás aí enriba, podes analizar quen vén a escoitarche e quen non. <laughs> É moito máis doado saber quen hai na plaza e quen é o teu público potencial. E así comeza con unha historia de supervivencia a xerarse toda a técnica e as estratexias para a difusión do teatro e para entender como funciona esa profesión, sempre pensando en conseguir gañar máis cartos, vale? Entón, o que ve o Zani é que na plaza non hai xente pobre como el, o que hai maiormente é xente con diñeiro, con cartos. Entón, claro, os pobres paran e miran e rín con el, pero os ricos non paran. Entón, como podo facer agora <laughs> para atraer a ese tipo de xente e gañar un pouco máis de diñeiro? E xurde a personaxe do Magnífico, no? O Magnífico é o amo. Entón aparece a primeira dualidade cómica do Renacemento, que sería o amo e o criado, que xa todo isto xa apareceu en Roma, xa apareceu tamén nas farsas atelanas e tal, desapareceu completamente e aquí volveu a xurdir outra vez porque responde simplemente ao reflexo da sociedade, verdade? Non é unha cousa que agora mesmo segue habendo amos e criados, <laughs> non? Entón, unha vez que teñen o amo e o criado enriba do banco, é moitísimo máis doado que a xente pare, xente de todo tipo. Entón paran e cando hai moitos criados na audiencia, é o criado que colle o batocho final da escena e lle bate o amo. E cando é ao revés, hai moita xente de diñeiro, é o amo que remata por <laughs> bater aí no criado, no? Entón eles van aí facendo as súas estratexias para que ao final da peza poidan pasar o gorro e haxa monedas, non? Que pasa? Que, desgraciadamente, sobes aí arriba, miras, e o que hai non son homes, son mulleres. Na súa meirande parte, no mercado, o que hai son mulleres. E eles son dous tíos, e que fan aí os dous tíos? Claro, as mulleres non poden parar nesa época a mirar a dous tíos enriba dun escenario facendo nada. Entón, claro, pensan, pois temos que meter unha figura femenina, sexa como sexa. Entón, suben normalmente as cortesanas, xente que traballa na corte, rapazas que traballan alí pois como criadas e tal, que teñen un acceso á cultura moitísimo máis fluido que eles mesmos. Por qué? Porque nas cortes hai bibliotecas, nas cortes ás cortesanas ensíñanlles a bailar, ensíñanlles a ler, porque nas cortes o que queren é ter xente pois <laughs> moi protocolaria e moi educada e tal. Entón, son xente que ten unhas inquietudes artísticas moi importantes e chegan ás plazas e facilmente propoñen e comezan a actuar co Zani e co Magnífico. Entón temos o primer trío cómico-dramático <laughs> teatreiro, no? Que fai infinitas posibilidades, non? Porque é o mesmo. Cando hai moitos ricos <laughs> no palco, pois esa é a muller do pobre, é que se vai co rico. <laughs> Entendedes o xogo? Sempre é o mesmo, sempre acaba coa degradación da muller. E por iso é tan importante que agora estemos falando de todo isto, porque a comedia de arte brinda unha oportunidade moi forte para denunciar todo isto e para poñerlo enriba do escenario e falar, no, das cousas. E bueno, pois así, no? Comezan todo tipo de historias de triángulos amorosos, etcétera, etcétera. É algo que rapidamente pois colle moitísima fama, fai que as mulleres poidan achegarse ao palco sen ningún problema, porque xa tamén hai mulleres e tal, e o problema só chega cando asómanse por alí os curas. <laughs> Eu son bastante pouco <laughs> políticamente incorrecto, non sei, intento falar do que penso, non? Claro, os curas cando ven aí unha rapaza enriba dun escenario, pois de repente entra o demo no corpo <laughs> e din que iso non pode ser, porque claro, ten que ser algo malo. Cando me gusta moito é porque é malo, seguro, non? Esa é un pouco a estratexa da Iglesia. Entón, pois prohíben que as mulleres estean enriba dun escenario, algo que fixo moi famosa a película Shakespeare in Love, pero que en realidade non durou moito tempo. Ao mellor foron 20 anos, non? Que para aquel entonces, pois, no, para <laughs> 20 anos é bastante na vida dunha persoa, pero na historia de 4000 anos do teatro, pois tampouco é tanto, tanto, tanto. Claro, pasou que comezaron a disfrazarse de muller os homes, cousa que máis ou menos <laughs> ia funcionando ata que pasaron por alí os curas, que cando vían un home disfrazado de muller todavía era peor. <laughs> Estaba o requete demo xa por dentro, non? <laughs> Entón dixeron, esto non pode ser, <laughs> esto é pecado seguro, ten que ser pecado seguro. E dixeron, vale, imos deixar que actúen as mulleres, pero só se están casadas con alguén da compañía. Entón, rapidamente, ven para cá, non marches, ven. Mira, eu quero casar con esta <laughs> esta tarde temos función. <laughs> Vale? E rapidamente, pois, arranxaron e xa puideron outra vez subir as rapazas ao escenario. Ben, aquí temos un primeiro xerme de onde ven a comedia del arte. Despois, bueno, os xoglares, tírate, bueno, xa, vale, xa está. Dalle, dalle, tiqui, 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 tiqui. <laughs> Os xoglares, bueno, os xoglares pois xa sabemos o que son, non? Conta historias e tal, que tamén pois pasan a formar parte das compañías. E vou á figura que me parece máis relevante, que é a figura dos estudiantes. Porque na época do Renacemento houbo, bueno, sabedes que comezaron as universidades, non? A Universidade de Boloña, a de Padova e demais, que son as primeiras que hubo. Normalmente eran de humanidades e de ciencias tirando como cara á medicina, non? As primeiras facultades que houbo. Entón, había moitos estudiantes, moita xente das cidades de toda Italia que ían a Boloña para formarse, sobre todo, pois iso, en historias como a filoloxía, por exemplo, non? En coñecían perfectamente todos os textos clásicos de Roma, de Grecia e demais. Que pasa? Que hubo unha gran crisis nesa época, e cando hai unha crisis, o primeiro que se pecha <laughs> é a educación, verdade? Sabemos, coñecemos a lección, sí. <laughs> Bueno, pois pecharon moitísimas universidades e estes estudantes quedaron fora, quedaron na rúa, sen ningún tipo de xeito de manteñerse e tal. E que fan xente que ten cultura cando non ten que facer para comer? Pois se dan ao espectáculo, <laughs> verdade? Collen o sombreiro e a rúa a facer alí as súas acrobacias ou o que sexa. Que pasa? Que estes coñecían a literatura dramática dos gregos e dos romanos. Entón, rapidamente vieron que os outros estaban na plaza, non sei que as cortesanas viñan tamén, os xoglares que tiñan a música, rapidamente foi unha grandísima oportunidade para que se xuntaran e comenzaran a establecerse as primeiras compañías de teatro verdadeiramente profesional, e facer esa práctica da que falaba ao principio, no? Da pedagoxía, como uns ían enseñando as súas técnicas aos outros e tal, e as compañías, pois, conseguían facer uns espectáculos que para aquela época era algo increíble, ¿no? Ver algo tan cheo de disciplinas diferentes, que ademais está contando historias clásicas, bueno, tiña unha calidade para aquel momento pois impresionante, ¿no? Vale, dalle para adiante. E máis ou menos estes son os orixes, no? Despois de que pase todo isto, vale, deixa aí no século XX, porque xa penso que sí, queda pouquiño tempo. Entón, estas compañías rapidamente se fan famosísimas e comezan a xirar por toda Europa, e, bueno, como xa dixen antes, no? Hai noticia da súa existencia, pois, por suposto, en España, pois, son os que ensinaron a arte do teatro prácticamente a Lope de Rueda e a todos os posteriores, a Lope de Vega, Calderón, se sabe que Shakespeare compartiu o teatro nos seus tempos máis de xove con comediantes italianos que tamén lle ensinaron como escribir textos teatrales, no? Que é simplemente facer <laughs> o teatro improvisado e despois un tipo copia todo o que os demais dixeron e pon o seu nome. <laughs> Era o xeito de escribir o teatro, no? Por eso é tan rarísimo ler toda a a obra dramática de Shakespeare e dis, este texto non pode ser do mesmo tío que escribiu esto, esto é maravilloso e esto é unha ruína, <laughs> no? Hai moitos textos de Shakespeare, bueno, calquera que me escoite, pero é verdade que hai moito texto de Shakespeare que, madre mía, non parece que sexa do mesmo que escribiu O soño dunha noite de verán, non? <laughs> Por exemplo, que é unha obra increíble. Molière pasa o mesmo, non? Entón, pois se sabe que foron en realidade os que foron ensinando a profesión do teatro por Europa. Chegamos a Goldoni. Goldoni fixo algo boísimo, que foi escribir todos os textos e guardar unha memoria extraordinaria do que era a comedia del arte, pero fixo tamén, cometeu os seus erros, non? Que, como que foi quitarlle as máscaras aos actores, por exemplo, e prohibir a improvisación. Entón, que pasa? Que Goldoni, de algún xeito, serviunos para conservar todo o que sabemos da comedia del arte hoxe en día, pero por outra parte matou o xénero que estaba en estado puro ata que chegou. Porque el quería facer un teatro italiano clásico, pois que tivera toda esa respetabilidade que ten o teatro isabelino ou o teatro do século de ouro español. Pero bueno, eso tamén dá para outra conferencia. <laughs> Entón, chegamos ao século XIX. No século XIX a comedia del arte xa está prácticamente desaparecida, quedan poucas pistas, queda solamente presente, é o momento, ademais, eu penso que é donde máis emerxe, no? O mundo dos títeres, o século XIX é moi importante para o mundo dos monicreques e tal. Queda un pouquiño de comedia del arte en Francia, en París, inventan o que é a comédie italienne, xorden incluso personaxes como Pierrot en ese momento, personaxes bueno, que xa prácticamente non falan, buscan máis ben o que é a pantomima blanca, que lle chaman hoxe en día, de forma que ao principio do século XX pois xa está desaparecida completamente a comedia del arte, xa non hai pistas, nada máis que cousas, legados escritos, ou xente que fala, ou unha tradición oral en determinados sitios e tal, pero moi confusa e moi pouco arraigada ou fundamentada en documentos, non, reales. Que pasa? Que nese momento o teatro no mundo é un teatro aburguesadísimo, un teatro que non ten vestiarios e non disfraces, que non ten escenografías e non decorados, e non ten actores e actrices e non divas e divos, que, bueno, pois van allí a lucir as súas roupas e a facer unas interpretacións grandilocuentes e terribles, no? Entón aparecen por alí estes señores que son os que se chaman os renovadores do teatro do século XX, que son, por exemplo, Gordon Craig ou Meyerhold, espantados por todo o que era o teatro nese momento, pois querían buscar o que era a verdadeira esencia do teatral, non? A ver, podemos facer teatro sen vestiario? Cunha camiseta negra e tal? Podemos. Podemos facer teatro sen eses decorados tan carísimos e tal? Podemos. Podemos facer teatro sen luces? Podemos. Podemos facer teatro incluso sen autor dramático? Podemos. E din, temos que emancipar o actor e a actriz de todo o resto de disciplinas para redescubrir que es exactamente a esencia do teatro. A esencia do teatro é moi sinxelo, un actor ou unha actriz, a comunicación co espectador. Se hai un espectador, unha espectadora, un actor ou unha actriz, xa se pode dar o teatro, o feito teatral. Entón, eles queren buscar pois donde está toda esa raíz de todo iso, e atópanse coa comedia del arte, no que non hai nada desto, simplemente teñen as máscaras. As máscaras é algo que é unha tradición impresionante en todo o teatro dende Grecia ata hoxe. Entón din, vale, a máscara é un dos fundamentos da teatralidade, entón, o actor con máscara, vale. Que temos para comunicar, para expresar a nosa voz e o noso movimento? Entón, bueno, pois, tiran de gravados e litografías como as que vemos antes en algunhas das diapositivas e tal, de Callot, e din, hostia, pois aquí teñen este movimento, pois a perna sube ata aquí, se combino esta posición con esta posición, me dá este tipo de movimento e tal. Entón van construindo. o que eles entenden como comedia del arte, como que sería a comedia del arte. E van, sen querelo, xerando unha especie de mitoloxía en torno á comedia del arte, con documentos que pouco a pouco van aparecendo, e din, ah, pois mira, parece que as compañías dedicábanse só á comedia, a facer rir, e sempre era o mesmo elenco de personaxes, os actores collían un personaxe dende que eran nenos ata que eran vellos, facían sempre o mesmo e tal, e van xerando unha especie de mitoloxía que, bueno, pois pouco a pouco durante o século XX, que hubo moitísima investigación en torno a isto, vai desfacéndose, convértese o que agora sabemos, non? Moitísimas referencias, agora mesmo hai moitísima información, moitísima documentación, di que, por exemplo, eses gravados non son realmente imaxes copiadas de unha exhibición de comedia del arte, senón que un tipo que deseñaba cousas e tal, chegou a casa e dixo, ah, pois vin a unos bailando nunha praza e púsolle os nomes, e ao final pois non é fiel ao que era en realidade a comedia del arte, co cal non sabemos exactamente como era a comedia del arte tradicional. Temos estas catro ou cinco nocións das que falamos ao principio, pero en realidade o que nós facemos, o que estamos facendo aquí hoxe, é unha comedia del arte que se debería chamar, deberíamoslle chamar a neocomedia del arte, porque é unha invención do século XX. A comedia del arte que nós facemos non ten probablemente moito que ver coa comedia del arte que facían hai 500 anos. A comedia del arte, por tanto, é un teatro vixente e actual, é un teatro que vén de principio do século XX, é un teatro no que xa, por exemplo, dous dos grandes investigadores do teatro da comedia del arte foron Giorgio Strehler e Giovanni Poli, ambos empregaban técnicas que viñan tanto de Meyerhold como de Stanislavski. Entón, hoxe en día, cando nós abordamos o traballo con a comedia del arte, estamos facendo o traballo de Paus, que é un traballo que é de Meyerhold, ou empregamos ferramentas que teñen máis que ver con Stanislavski que con aqueles cómicos do século XVI, non? Entón, temos que, e isto é algo que temos que deixar moi, moi, moi claro sempre que falemos de comedia del arte, que o que nós facemos é teatro contemporáneo. É teatro contemporáneo. Se vos fixades, todo este chollo de estar ca máscara enriba, estar encima do escenario como ti mesmo, é unha ferramenta que está no posdrama. E de feito, cando no 45 Giovanni Poli lanza un dos primeiros espectáculos de comedia del arte que tiveron moito recoñecemento, moito percorrido polo mundo, neste principio, no, do nuevo principio da comedia del arte, pois a prensa en Estados Unidos chamáballe posdrama, porque eran sketches, porque eran os actores con máscaras en máscaras, eran cousas que en ese momento pois eran moi, moi innovadoras. O que pasa que agora pois quedou todo como moi xa estamos moi acostumbrados, ¿no?, a ver todo este tipo de cousas, xa chegamos a un barroquismo de todo isto, ¿no? Pero bueno, eu sobre todo quero deixar claro que o que nós facemos cando estudiamos comedia del arte nas escolas de arte dramática é xerar un contexto onde caben moitísimas ferramentas de moitos actores contemporáneos, con todo o peso e a profundidade dun arte que ten unhas profundas raíces na tradición teatral que non só vén do Renacemento, senón conecta tamén coas farsas atelanas e con Roma e con Grecia, e está por debaixo de todos os teatros dende principio dos tempos, non? Bueno, pois nada, podes darlle un poquiño máis cara adiante. Xa falei de Antonio Fava e de Carlo Boso, dos dos meus mestres, están ambos traballando todavía, son xente increíble que fan os seus obradoiros en un o fai en Italia, outro en Francia. É moi recomendable visitalos e facer aí un stage destos de un mes, porque é impresionante o traballo que se fai alí nun mes. Dalle un pouco máis cara adiante. Bueno, aí tenemos a Bertie Tobias, que é outro mestre, é un discípulo de Jacques Lecoq, que, bueno, para a miña tese de doutoramento, pois fíxenlle unha entrevista e dixo, no, que lo que tiene la comedia del arte es que es urgente, que forma parte de la vida. Entonces, por mucho que la quieran enterrar, porque ten moitísimos inimigos a comedia del arte, volve a salir, es salvaje, no pregunta ni pide permiso. La comedia del arte no pide permiso, la comedia del arte está. Entón, é moi difícil que Que nos desfagamos destes personaxes, no? Dos vellos libidinosos e capitalistas, non? Isto vai estar sempre aí, non? Dos pobres criados, zanis, esta xente que loita todos os días por sobrevivir e que veñen e cruzan o Mediterráneo para vir aquí a estar con nós pensando, non? Creendo en estes soños europeos ou americanos ou o que sexa, non? Estarán aí sempre, sempre haberá o poder dos cabezones estes, no? Dos militares, dos soldados, dos brutos, a xente agresiva, a violencia, os fanfarróns, no? Estes tamén van estar sempre aí, no? Ou los saberotodos, los listillos, estes que se inventan a mitad das cousas que din, pero que convencen a todo o mundo. Destos tamén temos bastantes, verdade? Na política, na casa, no día a día. E, como non, os pulchinelas. Os pulchinelas que o que fan é coller o batocho e matar a todos os demos da sociedade. <laughs> Non? Entón, mentres haxa persoas, haberá teatro, e mentres haxa teatro, haberá comedia del arte. Con isto é un bizcoito, ou a metade dun bizcoito que é un bizcatro. <laughs> Xa creo que temos feita a conferencia. Ocúrreseme ahora, porque así como estaba vendo as máscaras, víñame á cabeza pois, os vellos, non? Os vellos non deben de enamorarse de Castelao, agora que estamos aquí en Rianxo, non? Que para min é unha obra que é maravillosa, non? Fundamental. Entón, así como a mañán, cando estivemos falando, nos fostes describindo un pouco as personaxes, e ao volver a renombrar ahora a Pantaloni, digo eu. Pantaloni, sí. Sí, claro, efectivamente, acabo de asociar a máscara dos tres vellos, porque realmente era iso, non? Eran estes vellos ricos que realmente se creían que a súa riqueza iba a dar para poder estar cunha moza como se foran eles mozos tamén. Ao ver aí as máscaras, venme á cabeza sempre a mesma, esta imaxe, esta foto que hai de Castelao pintando as súas máscaras, non? Sí. Basicamente era esa, claro, era o pantalón, non? Sí, efectivamente. Eu non podo afirmar así categóricamente que Castelao coñecera a comedia del arte, cousa que penso que seguramente sí, non? <laughs> Lóxicamente sí. Ademais fai un teatro de máscaras, unha época na que é unha cousa que é moi famosa, non teñen televisión, non hai Netflix, <laughs> o teatro é unha das grandes artes, non? Naquela época, igual que sempre, non? Pero sí que é interesante pensar como sexa na época que sexa, na tradición que sexa, aparecen máis ou menos sempre os mesmos personaxes. Porque o que representa é simplemente o teatro é poñer un espello frente á sociedade. Entón, quen sae? Saímos nós. Saímos nós. Entón, Castelao fixo aí un traballo maravilloso, non? E ademais, que ten moito que ver con iso que falábamos antes, non? Ese trato brutal que se lle deu á muller, non? O vello que vai detrás da rapaza e tal, é algo que está en todas as culturas, non? Sí, claro, eu cando cheguei a Galicia e tal, fun visitar as cousas que hai de Castelao no Museo de Pontevedra, absolutamente increíble, pois claro, non, fixeime <laughs> naquela, no, que está facendo as súas máscaras, ademais, como un gran comediante del arte que fai as súas propias máscaras normalmente, non? Sí, temos este tipo de cuestións están en todas as culturas, están estes personaxes, estas historias están en todas as culturas. E iso é o que fai grande a comedia del arte e vixente. Pero eso que decía, basicamente o pantalone, non? Basicamente o pantalone, nos vellos non deben de enamorarse, pero despois as rapazas que saen, pois poderían ser perfectamente como Franceschina, como Colombina, Serveta, enamorada, non? Uh -huh. Bueno, entón, moitísimas grazas a todas e todos por estar aquí, por escoitarme, non sei se hai alguén no Instagram <laughs> tamén. Moitísimas grazas a todos, foi un placer. Nada, pois ide ao teatro, a cultura é segura. <laughs> Grazas. Moitas grazas.